Now Becoming Then, ese é o nome da colección creada por María Lázara, Silvia Marra, Alexandra Pais e María Cuntín, 4 alumnas das DENGA que sorprenderon co seu traballo a Zara e que agora forman parte do proxecto da multinacional galega coñecido como Views. Facer todo o proceso de creación, conceptualización e desenvolvemento dunha colección, facelo de man dunha empresa que, lóxicamente é un referente a nivel no seu sector, non aquí, sino que é un referente internacional ao máis alto nivel. Eu creo que aprendes moitísimas cousas, non? É unha oportunidade de aprendizaxe dificilmente comparable a outra, non? Now Becoming Then ofrece unha selección de pezas inspiradas nunha viaxe ao espazo. Unha colección con prendas románticas e fluídas e de corte minimalista, cunha paleta en cores pastéis e cunha visión futurista. Parte dun concepto, un tanto, entre comillas, de revisión do futuro, non? A colección se chama Now Becoming Then, e eu creo que, a tendencia é un pouco futurista, se queredes, pero tamén con punto irónico e moi limpia de liñas, de formas, conceptualmente, eu creo que está moi ben estructurada. Este é o reflexo de moitos meses de esforzo, un traballo que deu a súa recompensa e que agora enche de orgullo as alumnas e, por suposto, as DENGA. Que se poñan en contacto contigo e que confíen para facer esta colección, para nós é motivo de orgullo, sen dúbida. Date conta que é a terceira edición deste proxecto que veñen facendo con escolas. O primeiro fixeron con Bunka, que é unha escola extraordinaria de Tokio, eu a coñezo e realmente, é impresionante. O segundo fixeron co Chelsea College of Art de Londres e o terceiro somos nós. Entonces, realmente estamos moi contentos da colaboración, estamos moi contentos da aprendizaxe que foi para os estudiantes, pero para todos nós, colaborando en facer algo así, aprendemos todos, non? E sacamos cousas moi positivas. A colección xa está disponible na página web en todas as tendas de Zara, un proxecto que volve a reflectir a gran calidade que hai neste centro de Pontevedra.